O BNG de Outes insta a Xunta a cubrir as baixas e dotar do persoal necesario o centro de saúde. Non pode ser que levemos anos insistindo nun problema de sustitución de médicos e justamente no noso concello esteamos padecer estas consecuencias. Non? O Partido Popular non pode dicir que defende os intereses do rural e justamente deixar uns servizos básicos nestas situacións. Dende BNG témolo claro, apostamos por uns servizos públicos dignos e de calidade. A actual situación con tan só dous médicos establece unha media de 45 pacientes diarios, o que implica menos de 10 minutos para ver a cada un dos doentes. Outes é un concello de 6.200 habitantes, contamos con 6 médicos, 5 en pediatra, e o que queríamos comentar é a situación actual que está pasando o concello de Outes. Temos o pediatra de baixa, temos a un dos médicos de baixa, e o problema é que desde a administración do Partido Popular non se sustitúe. Entón, ou non sustituílos, temos que facernos cargo os médicos que estamos de os pacientes de os outros médicos. E que supón isto? Pois que dos 20, 25 pacientes que tendríamos que ter do noso cupo, estamos en 40, 45 pacientes diarios, con pacientes descoñecidos que non controlamos e que temos que empezar de cero con eles, co que eso supón. O tempo de atención aos pacientes é de 8 a 3, a nós evidentemente non nos chega e non podemos facer outra función que a cuestión clínica, intentar resolver o diagnóstico, resolver o tratamento dos pacientes ou a súa situación polo que veñen a consulta e pouco máis, é dicir, non facemos nin a labor de promoción, nin de información sanitaria, nin de prevención, nin de investigación, nin sesións clínicas, nin ninguna outra cuestión que non sexa atender os pacientes. Tras tres semanas nesta situación, onte mesmo incorporábase un pediatra, pero aínda estás en cubrir a baixa dun dos médicos de cabeceira.